Di un amigo meu que nos tempos difíciles o mellor hai que recurrir á fariña. Pero, bueno, esta é unha fariña que non nos mete en problema ningún, que é de millo aquí da nosa terra. E eu traíao porque, un poquinho mesturando a palabra de hoxe de Deus con algún exemplo que hai por aí, trouxome á cabeza algunha idea. Fíxense, na India entereime de que hai un sistema para cazar os monos moi curioso. Póñenlle un frasco así deste tipo e póñenlle algún granciño dos que lle gustan aos monos, pois uns garbanzos, unhas cousiñas faviñas desas que lle gusten, e deixan aberto a parte de arriba. Entonces, que fai o mono? O mono vai por ali, ve que hai ali o que lle gusta, mete a man, cerra o puño, agarra aquelo e despois non pode quitalo, porque o pescozo da botella, do frasco, é moito máis pequeno que onde estaba aquelo. Pero cuidado, o mono non solta aquelo. Podíase librar perfectamente, pero como quere levar aquelo, non abre a man, non o solta. E eu pensaba que moitas veces a nós pásanos unha cousa parecida. Hai moitas das cousas da vida que nos enredan que non somos capaces a soltalas. E por eso nos enredamos, non salimos do frasco do mal negocio. E entonces o Señor o que nos propón hoxe nas lecturas é algo moito máis verdadeiro. Enchernos os nosos frascos con unha lei que de verdade nos encha o corazón e nos guíe polos camiños do ben. Eses son os mandamentos. Énchenos con vida, énchenos con xenerosidade, énchenos co respeto de pai e nai, énchenos coa liturxia dominical para que en comunidade celebremos o amor de Deus. E ese é o noso bote. Podíamoslo encher de outras cousas, pero despois, agarrados a elas, non salirían. En cambio, estas outras son as que de verdade nos proporcionan o necesario para recibir o amor do Señor, disfrutalo e podelo repartir aos demais. Por eso hoxe nos chama a atención este xesto de espabilación do noso Señor no templo. Fora daqui, tal, todo o que sexa de cartos, de non sei que, de non sei canto, porque para eso non é o templo que o Señor veu inaugurar no medio de nós. Hoxe temos que ter en conta que seguramente ustedes saben o mellor que a min, non se cumple a lei do Señor moitas veces en moitos sitios. Eu digo, e por qué? Pois para min o razonamiento é o seguinte. Nós temos moi claro que hai unhas leyes que cumplir, pero esquecemos xa, desde hai moito tempo, de que esas leyes veñen antes porque as apartamos dunha verdade revelada, que é a forza liberadora da palabra de Dios, o principio do amor do Señor que se nos ensinou. Claro, se a lei apartamos deso, que ten a súa fonte no amor que Dios nos ten, eso faise odioso. Cumplir por cumplir leyes, normas, tal, eso é unha porquería, non val para nada. Ai, amigo, agora, se o asunto ven do amor, do respeto, fíxense, eu me acordo dunha persoa maior que estaba nunha casa e era o fillo que tiña que atendelo ali, non? E a muller do señor deixoulle unhas pastillas, un almorzo, unhas cousas preparadas e tal, pero dixolle, mira, cando se levante teu abuelo, colles e quentaslle un pouquiño este auga que vai tomar con todo, porque senón non lle vai prestar. Bueno, el dixo, que tontería, que máis dá se non fai frío ningún, non sei que, non sei canto, tal, e puxos a facer outras cousas, enredou ali coa televisión, con non sei que, tal, e chegou ali o señoriño maior e non había forma de que comera nada, nin pastillas, nin produtos, nin almorzo, nin non sei que. Olles, mamá, que non dá comido nada, que fago, tal. Quentaches de auga, como che dixen pola mañán a primeira hora? Ai, pois non. Non ven, ela conocía perfectamente aquela persona, o amor leváballe a ter ese pequeniño detalle. E se non se fai, pois despois non sale. As leyes que nos dá o noso Señor son para eso, porque nos coñece, porque sabe o que nos fai ben. Se non nos poñemos en práctica, despois nos podemos queixar de que non almorcemos e que non nos preste a vida que Él nos regala. Creo que hoxe temos claro que Xesucristo é o templo de Deus, e por eso estamos aquí. Creo que temos claro tamén que nós somos o templo do Espírito Santo, e por eso habémolo de ter que rendir de alguna maneira. E é un orgullo para nós servilo e telo aquí con nós. En esta cuaresma querémolo manter a salvo. Por iso tamén a recomendación cuaresmal dunha boa confesión é para ventilar, para que nada nos estorbe ese gran amor. E temos tamén claro, quizá por último, que o corpo do noso Señor Xesucristo é onde o celebramos aquí xuntos. Somos todos, pero Él nos alimenta con ese único sacrificio para o que veo aquí. Aproveitemos e gustemos moito ese gran amor, porque despois nos levará a podelo repartir tamén entre os nosos, sobre todo entre quen máis o necesita.